Hai apenas un ano, o Club de Remo de Cabo de Cruz e a Asociación Amigos unían forzas para crear un equipo de remo na modalidade adaptada. En tan só 12 meses medrou de 4 deportistas a máis dunha dúcia que veñen de regresar do Campeonato de España co medalleiro completo. Penso que eles lle aportan unha guinda xa ao club, non? Ao final estamos centrados moitas veces sempre no aspecto deportivo, no rendemento, pero tamén creo que actividades como esta fan que o club sea un pouquiño máis grande. E despois, aparte, centrándonos xa no deportivo, acábanos de traer uns campeonatos de España, unha medalla de plata, que eso, ao final, son cousas moi importantes, porque, ao final, é o que nos dedicamos, non, ao deporte. A conselleira de Política Social quixo visitar os flamantes deportistas para trasladarlles as felicitacións polos éxitos conseguidos e polo esforzo e capacidade de superación amosados. Neste sentido, agradeceu á Asociación e ao Club de Remo esta estreita colaboración en prol da inclusión real das persoas con discapacidade, en todos os eidos, incluído o deporte. Saudar e tamén recoñecer o traballo, a ilusión, as ganas que lle poñen todos os deportistas que están hoxe aquí, todos estes deportistas que forman parte desta gran familia da Vicos. E tamén doulle as gracias e felicito pois ao Clube de Remo de Boiro, tamén de Cabo de Cruz e ao seu adestrador a Gustavo, porque di moito de un clube, di moitísimo dunha persoa cando traballa con persoas con discapacidade, cando as pon en marcha, cando as motiva, cando as ilusiona, cando as leva, cando lle ensina, e, polo tanto, o resultado está hoxe á vista de todos. Hai 20 anos, Amigos iniciaba o seu camiño coa posta en marcha da Asociación Deportiva Integrados para favorecer a inclusión na práctica deportiva. 2 décadas despois, os seus usuarios compiten con clubs de primeiro nivel, o que dá mostra dos logros acadados. Cando nos comezábamos ca nosa Asociación Deportiva con Integrados, facíamos deporte nos, porque era difícil conseguir estas cousas. Agora mesmo, temos un equipo que realmente é unha alianza e estamos integrados todos xuntos na mesma función que é que eles disfruten, non sei se disfrutades ou non do remo, se o pasamos ben e que ao mesmo tempo sea o normal.